O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, destacou que o Goberno galego lanzará nunhas semanas as axudas para cubrir os primeiros gastos veterinarios tras a adopción dun animal de compañía abandonado. Durante unha visita ao Centro de Acollida e Protección de Animais da Deputación de Pontevedra, acompañado da conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático, Ángeles Vázquez, e o presidente da Deputación de Pontevedra, Luís López, Rueda animou a cidadanía a adoptar animais abandonados que residan en centros de acollida. A Xunta destinará 125.000 euros a esta convocatoria durante 2024, co obxectivo de promover a adopción dun milleiro de animais de compañía. A previsión é que cada cidadán interesado poida recibir axudas por 2 exemplares como máximo. Para beneficiarse desta subvención, haberá que facerse cargo dun animal que este a ser atendido nalgún dos 39 centros de acollida autorizados actualmente en Galicia. Facelo dende a entrada en vigor da orde e antes do 30 de setembro de 2024. E comprometerse a non transmitir a titularidade do animal mentres estea vivo, excepto por motivos debidamente xustificados, como enfermidade, incapacidade sobrevinda ou vulnerabilidade económica da persoa adoptante.